Só 2 minutos para decirvos quen é Xavier. Xavier, como vedes, é un neno. Comparado cos que estamos aquí, que somos xa máis talluditos, é un neno. É a nova xeneración de científicos que ten a nosa universidade, é xa un Ramón e Cajal, é doctor, anda leirando polo estranxeiro, é o que chamamos os de químicas un particulero. Traballa en química de partículas e, por tanto, é o que nos pode falar de como aparece o sistema periódico. Porque o sistema periódico que hoxe é trascendente o vamos a ir vendo ao longo da sesión. El vai a falarnos bastante do porqué. Que pasou no Big Bang? Como chegaron as partículas que formaban aquel po cósmico a fraguar os primeiros elementos químicos que deron lugar, fixadvos, Big Bang, 15.000 millóns de anos, hasta o ano 1869. Mendeleev non foi quen de ordenar os elementos químicos. Xavier, en moi poucos minutos, porque non lle damos tempo, as xornadas van a estar moi cargadas, pero, bueno, nos 20 minutos, e despois no tempo que queirades preguntar no descanso, no tempo de descanso, vai a contarnos dunha maneira o máis simple posible a nucleosíntese dos elementos químicos. Xavier, a leira. Vale, non sei se me oídes ben. Sí, bueno. Pois moitísimas grazas, é un placer estar aquí. Moitas grazas por convidarme, en particular a Manolo. Eu son físico, como dixo Manolo, son físico de partículas. Esta é unha xornada de químicos. Entón, vou dar unha visión un pouco complementaria a todo, posiblemente o resto das charlas, pero espero que vos guste, vou tentar facer ameno e non ser excesivamente, digamos, teórico. Entón, isto non funcionaba, non? Bueno, pois paso aquí co dedo. O primeiro que quero facer é falar brevemente ou dar unha pequena introdución a tanto a estrutura da materia como o Big Bang, porque son as dúas cuestións clave para despois explicar como aconteceu a nucleosíntese e para explicar como chegamos ao sistema periódico, non? Entón, bueno, tamén dando unha certa perspectiva histórica, eu aquí xa móvome en cousas nas que non son experto, pero espero non trabucarme. O primeiro concepto de átomo vendo da época dos gregos, de séculos 5 ou 4 antes de Cristo. Demócrito establece ou propón que toda a materia está constituída de partículas indivisíveis chamadas átomos, e damos un salto de máis de 2000 anos e pasamos a esta estrutura que é coñecida por todos e que hoxe celebramos, que é a táboa periódica. E isto supón un gran nivel de simplificación, e iso é algo que, en xeral, eu diría que toda a ciencia química, física e toda a ciencia xeral ten en común, que é tentar explicar a natureza da maneira máis simplificada posible. Vale? E entón, isto, evidentemente, é un gran avance nese sentido. Temos unha natureza chea de infinitos compostos que conseguimos simplificar xa hai, no ano 1869, a esta estrutura. Bueno, na tábola, evidentemente, original non había tantas cousas, fomos engadindo máis, como se comentou antes, pero en sí mismo, iso supón un gran avance. Entón, desde xa no 1869 en adiante, esa tarefa de simplificación continúa adiante. Entón, a primeira cuestión que xa se estableceu a comezos do século XX, é que realmente esa hipótese inicial de que os átomos eran indivisibles, que non tiñan nada dentro, pois non era certa. Entón, o experimento que se levou a cabo no ano 1911 por parte de Rutherford para establecer eso foi bombardear láminas de ouro con partículas alfa. As partículas alfa tenían carga positiva, entón, o que se pensaba era que a maior parte das partículas alfa iban simplemente a atravesar esa lámina de ouro porque os átomos estaban baleiros. Entón, efectivamente, a maior parte das veces iso era así, pero había veces que ou ben esas partículas eran rebotadas ou ben eran desviadas. Entón, iso permitiunos entender ou establecer que realmente os átomos non eran unha estrutura baleira, sino que teñan algo dentro. E ese algo dentro eran núcleos atómicos.
É dicir, os átomos tiñan no seu interior unha parte positiva, con carga positiva, que era un núcleo atómico. Entón, temos a imaxe xa, a que estamos máis aceitos dos átomos, como un núcleo cargado positivo, con cousas negativas que xiran a seu arredor. O electrón xa fora descoberto a finais do século XIX por Thomson. Entón temos esta imaxe que é a imaxe que estamos máis aceitos. Pero realmente esa simplificación seguiu adiante. Entón resulta que o núcleo non era algo puntual, senón que tamén tiña a súa estrutura. Fixadevos tamén que nesta simplificación estuve indo cada vez a escalas máis pequenas. Partíamos do átomo, que tiña un tamaño habitual dun Armstrong, 10 a menos 10 metros, e agora xa imos a 10 a menos 14 metros. Normalmente, para explicar a relación do núcleo respecto do total do átomo, un exemplo así que é bastante fácil de entender é se o átomo é o Nou Camp, o núcleo é o balón de fútbol. É dicir, o núcleo realmente ocupa unha parte moi pequeniña do total do átomo, pero, non obstante, explica moitas das súas propiedades. Entón, como digo, o núcleo está composto de protóns e de neutróns. Os protóns teñen carga positiva e os neutróns non teñen carga. Entón, as propiedades dos átomos e dos núcleos, a súa vez, veñen explicadas entón por estas dúas partículas. Fago aquí un pequeno alto antes de seguir simplificando a cousa, e isto será importante para o que virá despois. Os elementos están caracterizados polo número de protóns. O número de protóns caracteriza a carga dos elementos químicos e, a súa vez, tamén, polo tanto, caracteriza o número de electróns que xiran ao seu arredor. O número de protóns e o número de electróns nun átomo son sempre os mesmos. Ademais, os núcleos poden ter diferente número de neutróns, o que chamamos isótopos. Entón, diferentes isótopos teñen diferente número de neutróns, pero igual número de protóns. Entón, aquí poño algúns exemplos. Podemos ter helio ou deuterio. Un helio é simplemente hidróxeno ou deuterio. Un hidróxeno é simplemente un protón, un deuterio é un protón e un neutrón. Podemos ter helio 3 e helio 4, que teñen un ou dous neutróns, e o mesmo que o carbono. Podemos ter, o carbono sempre ten 6 protóns, pero podemos ter 6 ou 7 neutróns. Estes numeriños que aparecen aquí son simplemente abundancia. Isto tamén ten que ver con toda a temática desta charla. Vemos que, por exemplo, o hidróxeno o máis común é que estea solo, que non estea acompañado dun neutrón. O mesmo acontece co helio, con 2 neutróns, moito mellor que cun solo. E o carbono aparece moito máis frecuentemente con 6 neutróns que con 7. Ainda así, todos estes son átomos ou núcleos atómicos estables. Estas proporcións que vemos aquí teñen que ver coa nucleosíntese, coa facilidade que temos de formar uns núcleos ou os outros. E logo volverei sobre isto. Vale, entón, continuando nesa simplificación, resulta que ni siquiera os nucleóns, os elementos do núcleo, que son os neutróns e os protóns, son puntuais, senón que tamén teñen unha subestrutura. Aquí xa sai un pouco da química, xa claramente me movo cara á física de partículas. Os neutróns e os protóns están compostos por quarks. Os neutróns están compostos por 2 quarks tipo D ou down e un quark tipo U ou up, e os protóns por 2 quarks U e un quark D. E seguimos indo cada vez a escalas máis pequenas. E aquí vou parar porque non coñecemos nada máis pequeno que os quarks agora mesmo. Entón, ao final, nesa simplificación, toda esta táboa periódica, que en sí mismo xa supuso un grandísimo avance, digamos que podemos explicar solamente con estas 3 pezas. Un quark U, un quark D e os electróns. Os quarks U e os D son os que compoñen os núcleos atómicos e os electróns son os que xiran ao seu arredor. É dicir, é un grado de simplificación bastante espectacular desde o meu punto de vista. Resulta que, ademais, desta primeira columna, onde están os quarks e os electróns, hai máis quarks e máis electróns, ao final temos 6 quarks e 6 leptóns, entonces toda a parte da materia ordinaria, todas as partículas que existen no universo, polo que non sabemos agora mesmo, podense explicar, están aí. Entón temos, son breve aquí, 6 quarks, 6 leptóns, e a materia ordinaria, como digo, está composta pola parte da esquerda, pero o resto sabemos que existe e producímolo, por exemplo, en colisores de partículas como o gran colisor de hadróns do CERN. Ademais, para seguir complicando un pouco máis a cuestión, e despois tamén volverei sobre isto, temos antipartículas, é dicir, todas estas quarks e leptóns teñen un antiquark e un antileptón con propiedades
opostas, en principio. Por exemplo, igual que temos o electrón, temos un antielectrón que ten carga positiva en lugar de carga negativa, chamámoslle positrón. Entón, como digo, en principio, o que nos rodea, o universo que nos rodea, está composta por partículas, non antipartículas, pero a antimateria existe. E isto ten unha relación, como despois direi, tamén coa propia nucleosíntese, co feito de que hoxe por hoxe esteamos aquí. Entón, con todo isto, digamos que temos agora mesmo, estamos intentando ver se isto é certo ou non, pero o que nos sabemos agora mesmo, a táboa periódica actual, o máis fundamental, é esta, con quarks, leptóns, e logo temos unha columna adicional que son os bosóns, onde vemos o fotón, que todo o mundo é familiar con el, pero o fotón é un bosón intermediario da forza electromagnética, e para o resto das forzas, que son a forte e a feble, temos tamén outras partículas que representan esas forzas. E non me vou meter en máis detalles, e ademais desto, temos o famoso bosón de Higgs, que explica a orixe da masa das partículas. Entón, a actual táboa periódica, digamos, en física de partículas, ten esta pinta. Vou deixar aquí esta pequena introdución e vou saltar a outra parte clave, que é o Big Bang. E moi brevemente, o Big Bang é unha teoría que, por tamén dar un contexto histórico, foi proposta no ano 1921 por un físico belga, Georges Lemaitre, e propón que toda a materia que coñecemos provén dunha singularidade, hai 15 billóns de anos houve unha explosión, aquí vemos no eixo, digamos que o tempo, no eixo Z, perdón, o tempo, no eixo X e Y, pois son o espazo, entón, cando sucede esa explosión, todo se expande, e nesa expansión, pois chegamos ao mundo actual. Esa proposta foi reforzada no ano 29, cando Hubble descubre que o universo está en expansión e que as galaxias se van afastando de nós cada vez a velocidades proporcionais á súa distancia, donde eso efectivamente é consistente con esa explosión inicial. E, ademais, outra evidencia experimental moi importante do Big Bang é o fondo cósmico de microondas, que foi descoberto no ano 64 por Penzias e Wilson, casi de casualidade, é unha historia bastante curiosa, pero bueno. E que di que desa calor inicial, desa explosión inicial que houve no Big Bang, pois tennos que dar un resto, e ese resto, efectivamente, é esta reacción cósmica de microondas, que, por tanto, agora mesmo a teoría aceptada esencialmente por toda a comunidade científica que o Big Bang é certo. Vale, entón, agora vou comenzar a falar, efectivamente, da nucleosíntese primordial, que é a que deu lugar aos primeiros núcleos atómicos. E para facelo, como dixo Manolo, como son un neno, trouxemos uns legos. Entón, vou intentar facer aquí coa cámara. Esta era, non? Bueno, entón, vemos aquí, isto, por certo, non é unha analoxía que sexa miña, senón que é prestada dun grupo británico, pero, bueno, parece unha maneira un pouco distinta ou complementaria de amosarvos isto. Bueno, entón, partimos dese momento xusto despois do Big Bang e temos esta escala de aquí. Esta escala de aquí vemos que non é lineal, senón que é unha escala logarítmica, eso significa que o paso dunha raya a seguinte non é aditiva, senón que é multiplicativa, e isto poño así porque o proceso da formación dos primeiros núcleos non foi gradual, senón que foi, ao principio as cousas suceden moi rápido, e despois os seguintes pasos van precisando máis tempo, por iso precisamos aquí unha escala logarítmica. E outra cousa tamén que vedes aquí é que co paso do tempo a temperatura baixa, e iso tamén ten un punto de intuición. Por qué? Porque as partículas inicialmente estaban soltas e a temperatura significa velocidade. Cando vai moita calor, temos moita calor porque as partículas do aire están nos golpeando na cara, por exemplo, e notamos esa temperatura aí. Cando vai máis frío, van máis a modo, e entón sentemos esa sensación de frío. Bueno, pois, as partículas iniciais pasou un pouco mesmo. Cando iba moi rápido, a temperatura era moi alta, era máis difícil que se xuntaran. Conforme a temperatura vai baixando, é máis fácil que se empecen a aglutinar. Entón, nesa
nese momento, xusto despois do Big Bang, vale, temos entón, vou intentar facer aquí diante vosa, non sei canto se ve, temos entón electróns, vale, que son os legos estes blancos, temos quarks down e temos quarks up. Eses tres elementos básicos, e estaban soltos, porque a temperatura era moi alta e non se podían xuntar. Entón, pasa o tempo, pasamos a seguinte escala, entonces pasa xa pasamos nese tempo que vai da 10 milésima de segundo aos 14 segundos, podemos comezar a xuntar quarks para formar protóns e neutróns. Entón, efectivamente, se eu xunto aquí dos quarks up e un quark down, temos un... Espera, vou apartar isto un pouco. Dos quarks up e un quark down, teño un protón. E se xunto dos quarks down e un quark up, teño un neutrón. Vale? Nada máis que eso. Entonces, partimos de que ata esos 14 segundos despois do Big Bang, só tiñamos, entón, quarks, só tiñamos, perdón, isto pintei no revés. Só tiñamos, entón, neutróns e protóns, nada máis. Vale, entón, pasa o tempo, e pasamos xa a 3 minutos despois do Big Bang. Entón, cando pasan 3 minutos despois do Big Bang, de momento só tiñamos nucleóns soltos, protóns e neutróns, e comezan a formarse os primeiros núcleos. Entón, o primeiro que empeza a acontecer é que se xuntan un protón e un neutrón, e ao facelo, temos o que comentaba antes, un deuterio. Un deuterio é un isótopo do hidróxeno, vale, cun protón e un neutrón nada máis. A continuación, despois de ter deuterio, deuterio pódese fusionar con outro protón, entón teríamos dous protóns e un neutrón, entón teríamos o que vedes aquí, que é helio 3. Helio 3 está composto por dous protóns e un neutrón. Pero helio 3 non é, como vimos antes, non é un dos isótopos comuns do helio. O isótopo máis común do helio é o helio 4, é dicir, dous protóns e dous neutróns. Entón, como formamos helio 4, que foi outro dos primeiros núcleos atómicos formados? Bueno, pois, para iso precisamos dous helios 3, xa tiño aquí montada a casa. Entón, ao fusionar os dous helios 3, o que vai acontecer é que imos ter dous protóns e, ademais, bueno, este leva un poquinho máis de tempo de montar, porque é un núcleo máis complexo. Vai. Vese que xa non son tan neno porque leva tempo sin facer este tipo de cousas. Bueno, temos aquí entón un helio 4, de acordo? Helio 4 é outro dos primeiros elementos da táboa periódica e é un dos primeiros núcleos formados. Entón, despois desta época, finalmente acabamos con helio 4 e protóns. Vale. Entón, sigue pasando o tempo, a temperatura sigue baixando e imos xa, fixadevos, saltamos, pegamos un salto de miles de anos e pasamos a casi 400.000 anos despois do Big Bang. Entón, aí a temperatura baixa o suficiente e o que comeza a suceder é que estes núcleos atómicos pódenselle achegar electróns. Non temos un electrón
é un núcleo de helio que nos dá un átomo de helio. Entón, comezamos xa a falar de átomos. Temos os primeiros átomos do universo que acontecen nese momento uns cantos centos de miles de anos despois do Big Bang. E temos tamén un protón, que é un núcleo de hidróxeno, cun electrón, que forma, por tanto, un átomo de hidróxeno. Entón, nese momento, comezamos a ter os primeiros átomos. É o comezo da táboa periódica, se queredes. Vale. E entón, agora imos pegar outro salto no tempo e ao que é a nucleosíntese primordial que se chama para aquí. Agora, pasan moitos anos outra vez, a temperatura sigue baixando e entón pasamos o que se chama nucleosíntese estelar. E como xa di o propio nome, ten que ver coas estrelas. Cando a temperatura baixa suficiente, estes núcleos, estes átomos, teñen unha masa e, polo tanto, sinten unha atracción gravitatoria e, ao sentir a atracción gravitatoria, comezan a chegarse. E entón, comezan a chegarse máis e máis átomos e fórmanse as primeiras protoestrelas. Esas estrelas, ao achegar, a temperatura dentro das estrelas, como vemos, como se ve a simple vista, é moi alta, e iso fai que, por exemplo, os núcleos perdan os seus electróns. Entón, volven a estar núcleos soltos. Vale. Seguimos así. E eses núcleos, ao final, despois de ter perdido os electróns, ademais, tamén van comezar a xuntarse entre sí. Entón, imos ter, xa tamén traía 3 helios montados, e eses 3 helios montados, eses 3 helios, vanse xuntar, e ao xuntarse, van dar lugar a outro núcleo que ten 6 protóns e 6 neutróns. Ese núcleo é carbono. Entón, nas estrelas, nese momento, 100 millóns de anos despois do Big Bang, comeza a formarse carbono. O carbono ten unha importancia capital para nós, como seres vivos, porque toda a química orgánica está baseada no carbono, é a química do carbono. Entón, nese momento, 100 millóns de anos despois do Big Bang, comezan a establecerse as bases do que despois será a vida. Os primeiros núcleos de carbono, entón, proveñen dese momento, 100 millóns despois de anos do Big Bang. Vale, e agora deixo os legos e volvo á presentación. Entón, temos esta imaxe. Esta imaxe, aquí no eixo Y vemos nesta gráfica a masa por nucleón, e no eixo X o número de protóns e neutróns, a suma. Isto aquí podemos ver como un indicador da estabilidade dos núcleos. É dicir, canto máis abaixo, máis estable o núcleo. Ou tamén o podemos ver, se queredes, como unha especie de pendente que cae. Entón, se tiramos unha pelota desde o lado esquerdo significa as cousas máis lixeiras, onde o hidróxeno, helio, etc. Entón, se tiramos unha pelota desde o lado esquerdo, pode facilmente caer, pero vai chegar un punto que o ferro, que máis para lá non pode ir. É dicir, non podemos fusionar núcleos para dar nada máis pesado que o ferro. O ferro, digamos, é o último elemento que podemos producir a partir de fusionar núcleos. Para a dereita, precisamos unha cantidade de enerxía externa. Necesitamos que haxe un proceso externo que proporcione unha enerxía adicional. O que sí que pode acontecer é, unha vez temos elementos como o uranio, que o uranio se fisione, é dicir, se divida, e de lugar, por exemplo, a física, os reactores atómicos, o que fan é aproveitar esta pendente cara á esquerda para proporcionar enerxía, ou as bombas atómicas, por exemplo, tamén. Pero, de forma espontánea, partindo da parte esquerda, só podemos chegar ao ferro. Entón, precisamos algo que nos dea enerxía externa. Entón, onde veñen o resto dos elementos? Pois os restos dos elementos veñen de achegas externas de enerxía, e un exemplo bon é o das supernovas. A imaxe que eu emprego aquí do fondo é unha imaxe dunha supernova. Unha supernova acontece cando unha estrela é moi bella e ten consumido case todo o seu combustible, digamos que acaba colapsando, e nese colapso provoca moitísima enerxía e axuda a que se fusionen e a que se produzan elementos máis pesados. Aí produce unha explosión moi grande que o que fai é espallar todos eses elementos cara a outras estrelas ou cara a outros sitios. Entón, os planetas ou incluso estrelas de segunda, por exemplo, o noso Sol é unha estrela que non é unha estrela primordial, é unha estrela de segunda xeración, é dicir, produciuse despois de outras explosións,
e por eso o noso Sol ten elementos máis pesados do que o ferro, por exemplo. Entón, ten máis unha supernova tomado polo Hubble. Outro exemplo é o dos raios cósmicos. Os raios cósmicos son partículas que nos están chegando de todo o universo agora mesmo. Agora mesmo aquí temos raios cósmicos atravesando a sala. E os raios cósmicos proporcionan enerxía cando colisionan ou cando interaccionan con as restas partículas que hai. Entón, esa chega externa de enerxía pode axudar a formar elementos máis pesados. Bueno, aquí poño un exemplo de que o LHC, o proxecto no que eu traballo, o Gran Colisor de Hadróns do CERN, os raios cósmicos proporcionan ou producen o equivalente a 3 por 10^13 LHCs por segundo. É dicir, hai moitísimos raios cósmicos que están dando enerxía e axudando a producir núcleos máis pesados. Entón, esta é unha hallada global e isto que vemos no eixo é a abundancia, é dicir, cantos deses elementos hai respecto do hidróxeno. Entón, vemos que hai como un patrón que van subindo e baixando e ese patrón débese a que os elementos con número par son máis fáciles de producir, porque acordádevos, cando xuntábamos protóns, facíamoslo de 2 en 2, por exemplo, a partir de... Entón, é máis fácil ter cousas con pares que impares. Entón, eso fai que, efectivamente, os núcleos con números Z, con números de protóns impar, que son máis difíciles de producir. Ese de aí, esta estructura que vemos aquí do litio e do berilio, ten que ver con eso. Estos son elementos que teñen ou ben números de neutróns ou protóns impares, e iso fai difícil que se xuntan. Cando facía o exemplo antes, pasábamos do hidróxeno producíamos o de helio, e do helio saltábamos directamente ao carbono. Agora, pois saltámonos esta parte aquí, iso fai que destes sexan moi poucos. Outro elemento tamén que chama atención porque hai pouco, este de aquí, o escandio, e ese ten unha certa relación coa táboa periódica, porque, de feito, cando Mendeleev propón a táboa periódica, hai ocos. El predí a existencia de elementos. Un dos que predí é o escandio, que, como ten un número impar de protóns, como digo, é difícil de producir, a pesar de que é máis lixeiro que o ferro. É dicir, en principio, está nesa zona de caída aínda onde se podría ter producido. Entón, Mendeleev propón o escandio, chamalle ecaboron, e, finalmente, a pesar de ser pouco frecuente, acabouse descubrindo no ano 1879 en Suecia. Xa por curiosidade, esta lista completa dos elementos, e non me vou parar moito, simplemente comentar que os que están en azul son os que proveñen do propio Big Bang, e vedes que, sobre todo, son o helio e o hidróxeno, que o que eu estaba comentando, e o resto acabanse producindo por nas estrelas. Ou a partir dun certo número atómico, a partir da zona onde está o ferro, xa comezamos a necesitar achegas externas de enerxía, como son supernovas ou raios cósmicos, e tamén vai chegar un punto aquí que xa son elementos que só se poden sintetizar en laboratorio, que non existen xa de forma natural, porque son núcleos que son moi radiactivos e que decaen enseguida antes de... Entón non chegaron ao noso universo actual. De feito, comentaba antes Manolo, o último elemento que está descoberto é o Oganesson, en honor ao físico ruso Yuri Oganesson, que vemos aí nun sello. E neste caso, produciuse a base de bombardear calcio con californio. En esa fusión, produciuse un elemento que a súa vida é moi curta, da orde de milisegundos, e que decae inmediatamente a outros nese proceso que está. Isto que vemos aquí é un sello real de Armenia en honor a este señor. Sí, teño que cortar. Vale. Bueno, pois saltome esta parte de aquí. Remato cunha reflexión do propio Mendeleev, que di que non se estableceu ninguna lei da natureza, por ser a que sexa, don a súa vez, sino que o seu recoñecemento sempre foi precedido por moitos presentimentos. E gustame a frase porque sinto-me identificado con ela e porque ten moito que ver co que nos facemos en física de partículas, onde fabricamos grandísimos experimentos, grandísimos colisores de partículas que custan diñeiro, e facémolo porque pretendemos, en base a presentimentos, en base a que creemos que imos facer descubrimentos interesantes, grazas a eles. Remato aí, grazas.